Hotel balneario de luxo que ocupará o actual edificio da Deputación de Ourense e que non será en absoluto un pelotazo, será inaugurado no ano 2023 ou en 2024, tal vez en 2025, pode que en 2026. Se hai sorte no 2027, ou vai a vostede saber? Tendo en conta que aínda nin se sabe o lugar que albergará a sede do ente provincial, este anuncio non é en absoluto electoralista. Agora, a información meteorolóxica, elaborada polo equipo que pon datas ás cousas na Deputación de Ourense. Ola, que tal? Como poden ver no mapa, mañá en Ourense haberá sol por todas partes. Por suposto, agardamos chubascos por toda a provincia de Ourense. Chubascos que poden ser entre fortes, moi fortes e fortísimos. Tamén haberá treboadas e tormentas que provocarán danos inimaginables ao longo de toda a provincia de Ourense. E, como non, agardamos tamén a formación de tornados desde o Ribeiro a Valdeorras, tornados que arrasarán con todo o que vayan atopando no seu camiño, provocando, por suposto, imaxes dantescas desas que tanto nos gustan os medios de comunicación. No seguinte mapa vemos a radiación cultural na provincia de Ourense. Os concellos que aparecen pintados de verde teñen unha programación cultural entre moderada e alta, e o concello que aparece pintado de vermello ten unha programación cultural nula ou inexistente. Falamos, por suposto, do concello de Ourense. Foi todo. Ata mañá. Grazas, compañeiro. Foi todo pola nosa banda. Seguiremos informando. Tedes que pagarme un plus, Traballo moito.